Bos días, galegos. Aquí, sempre en Galicia. Audición radial ao servizo do arte e da cultura do povo galego que dende o 3 de setembro de 1950 é transmitida todos os domingos. Que tal, amigos? Moi bons días. Unha vez máis aquí en Sempre en Galicia na compañía de Ana Lorenzo. Moi bons días, Ana. Hola, bons días. Bueno, o tempo en Montevideo está soleado a esta hora, 17 grados, a temperatura en ascenso. En Santiago de Compostela, en Galicia, 7 grados e, Ana... Chove. Está chovendo. Hoxe vamos a empezar por decilo que se celebrou o sorteo de lotería, o gordo de Navidad en España. Un gordo que reparte 2.700 millóns de euros. O primeiro premio foi para o número 72.480. E fíxense vostedes, Ana, o milagro xurdiu. Os primeiros premios caeron en dous povos afectados pola dana en Valencia, Létur e máis Catarroja. Un consolo, claro, en medio de tanta devastación. A fortuna non compensa, por suposto, o dolor vivido, pero sempre pode haber un motivo para a ilusión, verdad? Sí. Tamén a Galicia, que lle pasa a Galicia? Pois Galicia quedou o terceiro premio en Lugo, na terra de San Froilán, en Lugo, na terra de Don Manuel Meilán. Que che parece se empezamos a audición de hoxe? Con unha foliada de Campeiro. Hai quen di que recordar o pasado é vivilo outra vez, pero olvidan engadir que é vivilo con tristuda e con nostalgia. Sin embargo, amigos, os días que se abrazan a Navidad son días felices para todos. Cada Navidad clávase na nosa alma alimentándonos de ilusións e de villancicos que eran como cánticos de anxo na boca fría dos nenos. Pero nunca por os balados. Esos versos que repiqueteaban nun cristal das diminutas casas das aldeas como unha alerta celestial. Pero foron pasando os anos. Tamén pasaron moitas vidas e a memoria só nos permite descubrir con nostalgia vellas fotografías de xentes que xa non están, pero tamén daquelas casas que xa non son. Aqueles tempos sin muros, sin fronteiras, onde a ilusión dos nenos ricos e pobres despachábase a granel. Por iso, hoxe, ouvintes e amigos, propoñemos unha viaxe máxica a aquela aldea, aquela Navidad de antano,
Aquela Navidad pobre que chegaba a todos, pero non traía nada. Aquel mundo crisol de afectos e ilusións, de pequenos paraísos que nos parecían eternos. Co correr dos anos, fáisenos triste cando se van os nosos pais. Esos seres bons e doces que tallaron na nosa inocencia. E cando eles faltan, a Navidad xa non é a mesma, e a vida tampouco. Por iso agora, cando chegan estas datas familiares, hai como un verme na sangre que nos invita a mirar atrás dende a fundura da alma. E todo aquilo que xa foi, pais, amigos, avós, e aquela nai, en cuyo corazón agachábamos infindade ilusións o día que, dende un barco, nos iba lonxando ola a ola. Os que sumamos algúns anos, sempre contamos os días da Navidad por ausencias. Aquelas persoas que foron vaciando a mesa e que nos deixaron para sempre, pero que siguen vivindo donde a luz é máis intensa. Sin embargo, aquelas festas alegres e máxicas non poden transutar en días tristes, porque os nosos fillos e netos van ocupando a mesa vacía e a Navidad volva a ser feliz, reinventando a calidez humana. Por iso, nestas festas, quixéramos que todos miráramos ao ceo en procura de ese rayo luminoso, de esa estrela, en donde pensamos que están os nosos pais. E hasta parece que nos están mirando a través da nosa mirada. Non, eles non estarán esta Navidad, e algúns días nós tampouco. Pero están os fillos e netos que alegrarán esa mesa da Navidad tan chea de recordos, que non perderon nunca a presencia da alegría, dos abrazos e tamén das lembranzas. Pasado mañán é noite boa, amigos. Queremos de corazón que sexa a noite familiar máis feliz do ano que acaba. Só temos que intentalo. Feliz noite boa. Merry Christmas. Bo Nadal, amigos. Ave a miña, o derradeiro tempo que pasou. Ave a miña, estás morrendo. E que nos diga a ti e máis a mí, voltar polos camiños do recordo, e atoparnos tan xunguidos de novo como onte, envoltos nun marmullo, somente estrocado polo vento. aldea miña, dos prados e dos montes máis fermosos, de ríos de auga transparente, de homes sementando vida. Dos prados e dos montes máis fermosos, de ríos de auga transparente, de homes sementando vida. Sempre. Ave a miña, berce dos meus sonos despertos, ave a miña, xa nin sonos temo. E que nos diga a ti e máis a mí, voltar polos camiños do recordo, e atoparnos pretos dun palleiro como a sempre, tendo un secreto, somente estimais eu no ceo aberto. aldea miña, dos prados e dos montes máis fermosos, de ríos de augas transparentes, de homes sementando vida. Sempre. Aldea miña, dos prados e dos montes máis fermosos, non vexo homes nin menos nas tuas terras.
Bergantiños es la ortopedia más completa del Uruguay. Todo tipo de prótesis, férulas y ortesis, miembro superior e inferior. Bergantiños tiene los técnicos más especializados para atenderlos en sus flamantes consultorios. Bergantiños, Chanay Joaquín de Salterain, teléfono 24002739. Hola, desde Cucha te queremos invitar a que formes parte de nuestra comunidad en YouTube. Cucha TV es nuestro canal de comunicación que te hará conocer de primera mano todas las novedades de tu compañía amiga. Suscríbete y hacé como miles de uruguayos que ya integran la gran familia de Cucha TV. Cucha, siempre iremos contigo. En estas festas, en estas datas, é o mundo dos nenos. Indiscutiblemente é o mes dos nenos. En todos os fogares, a alegría convive con xogos, bicos, alborotos e sobre todo a maxia do imaginario Papá Noel que impacta nas emocións infantiles, axudándoos a navegar polo mundo da fantasía. Papá Noel, o apalpador, o neno Xesús, os reises. En realidade é o tempo para que os adultos aprendamos dos nenos un pouco. Pero os nenos tamén aprenden do que é a solidaridade, a unión familiar, o amor e a xenerosidade. Os nenos da Escola de Galicia fixeron un cuaderno cheo de cariño e de frases amorosas feitas polos nenos da Escola de Galicia, agradecéndolle o profesor de galego que está dando clases os martes na Escola Galicia, Enrique Conde Blanco, que está hoxe ao teléfono. Pero antes voulle contar que din algún destas frases dos nenos. Agradecemos o teu esforzo e vontade, sempre que veñas estamos encantados de aprender. Isto dio Faustina. Grazas polo teu ensino e ti és o millor xenio. Enrique, querémoste moito, Lucas. Outro dille, xenio para sempre, di Santina. Quérote moito, és o mellor profesor do mundo. Enrique Conde, gracias por estar aí no teléfono. Bos días. Hola, bos días, Toni. Contame un pouquiño como empeza todo isto, Enrique. Isto comezou porque a Escola Galicia, que tiña moitas actividades ofrecidas desde as institucións galegas no que respecta a aprender cousas do folclore e de Galicia en xeral, pediu ter tamén un coñecemento, unha aproximación á lingua galega. Solicitouno por diversos lugares, ao final, isto onde deu a cuallar ben poderse facer foi co Centro Galego, que puxose a buscar quen podía facer esas clases. Esas clases, lóxicamente, o millor sería que as dese un mestre ou un profesor de galego, pero non terminaron de atopar unha persoa máis axeitada que a min, que non era precisamente ningún profesor ni a que se lle pareza. Como ti sabes, a miña formación é de xornalista. Pero, ben, o certo é que eso, que son galego, que sei galego, que traballei facendo radio en galego, e que tiña unha certa posibilidade polo que respecto aos coñecementos. Non tiña esa posibilidade tanto polo que fai a cuestión da didáctica, de saber ensinar, non? Pero con un pouquiño de esforzo, de iniciativa, e a colaboración da mestra dos alumnos de cuarto curso, que foi cos que se fixo isto, pois podemos tirar adiante e facer que, ademais de familiarizarse co galego, o pasaran ben. Creo que se trataba tamén, que eso non fose unha asignatura, unha obriga, senón un divertimento. Como recibiron os pais? Parece que foi así, porque o que les din máis ben está amosando isto que estamos dicindo, que pasaron ben, que aprenderon cousas de Galicia, que comenzaron a familiarizarse coa nosa lingua, e que en definitiva teñen ganas eles e a escola de que a experiencia continúe. Como recibiron os pais esta iniciativa?
pois polo que sabemos moi ben, porque fixemos que os rapaces e rapazas o que lles propuxemos desde o primeiro día foi que fixesen un foro no que tamén os pais podían participar. O primeiro que lles preguntamos foi cales deles tiñan antecedentes galegos e cal era a experiencia ou a memoria que lles transmitiran da nosa terra. Aí empezaron os pais a participar explicando cando viñeron os avós, en que circunstancias, etcétera, etcétera. E despois tamén preguntámosles aqueles que non eran de orixe galega, pero tiñan viaxado a Galicia, cal foi a sensación, as impresións e todo iso. En todo este proceso participaron os pais a través dese foro que se estou dicindo. Eu acho que foi interesante e que na recepción positiva dos rapaces influíu moito que na súa casa tamén entendesen que iso non era un tempo perdido. Sen embargo, Enrique, para os nenos o galego xa non era unha novedad, porque os obradoiros do Patronato da Cultura Galega estuveron sempre pendentes de botar unha man a todo o que teña que ver cos nenos da Escola Galicia, non? Sí, non, indubidablemente, pero o certo é que non se concretara na cuestión de ir con regularidade unha vez por semana a darlles clase. Certamente, nada do referido a Galicia era alleo. Eles tiñan a presencia de Galicia na Escola Galicia desde a súa fundación é moi importante, lóxicamente. Eu estive no peche de actividades deste curso e é clarísimo que unha escola que se sinte con unha relación moi próxima coa nosa terra. En todas as expresións, no respeto a nosa bandeira, no respeto ao noso hino, facendo a cultura galega partícipe de todo o que é a vida da escola. Pero non se concretara nesta forma específica, regular, que é o que vamos ver como se lle dá continuidade. Enrique, sen desmerecer o teu traballo, por suposto, que supoño que foi importante para a Escola Galicia, pero teño a obriga de aclarar que, como ti dixeches, que non se poudo atopar quen fixera, quen fose a hablar de Galicia ou en galego ou dar clases de galego. A ver, ao patronato non foron pedir. Eso, por suposto, está moi ben o que ti estás facendo, pero se dis que non se pudo topar, bueno, é que o patronato non se foi buscar. Claro. Ana, sinceramente non o sei que camiños se seguiron. Claro, pero teño que aclaralo, porque senón parece que foron o patronato e o patronato non foi. E como ti sabes, eu son membro do patronato tamén. Sí. Síntome absolutamente en este caso a concreción fíxose a través da Comisión de Cultura do Centro Galego. Así, eu non quero para nada decir que non sería igualmente posible ou millor se houvese feito a través do patronato. Pero sí, estou de acordo. Seguramente que sí. Estou de acordo, pero sí. As túas verbas daban a sensación de que quizáis algunha persoa poda pensar que se foi ao patronato e o patronato dixo que non. Eso non é así. Somente eso quero aclarar. Non sei cal foi o proceso, non xo sei decir. A min chegoume a proposta a través da Comisión de Cultura do Centro Galego e a través da Delegación da Xunta, a través de Elvira. Pero se fixeron antes outros pasos ou non ou que, non xo sei decir. Nadie duda, sin embargo, a presencia do patronato na Escola Galicia, pero non, en absoluto. Claro. En absoluto. Pero o certo, Enrique, que se está levando a cabo unha idea xerminal de Antón Crestar, verdad? Que era o que quería cando se lle puxo o nome da Escola Galicia. Claro que sí. Para min
eu voto en falta o que estamos facendo agora na Escola Galicia, que o importante é como darlle continuidade. Seguramente estaría moi ben. Eu sei que o patronato tamén plantexou no seu momento ter cursos de galego para nenos. Sei perfectamente. Esa é unha iniciativa, é unha necesidade que seguramente é importante, pois, que se estenda máis alá do seo da Escola Galicia. Bueno, Enrique, moitísimas gracias polo teu tempo. Bueno, Ana di que sigamos falando deste tema. Cantos nenos son, máis ou menos, Enrique? 30. O ano que ven supónse que serán os mesmos 30 e outros 30 máis do seguinte curso, do seguinte grupo. E por que se fai en cuarto curso? Porque consideran que así poden ter unha continuidade. Foi unha reflexión, digamos, programática e didáctica que fixo a dirección da escola. Parecía que era unha forma de que non fose un curso sair a rúa a deixar a escola, senón darlle unha certa continuidade. Pensaron que era a idade axeitada dentro dese plan. Non estive nesa decisión. Cando a mí me plantexaron esta necesidade, esta decisión se estaba tomada. Bueno, que máis podemos decir destes cursos? Que é voluntario, por suposto, non? Entre os nenos. Non, forma parte son todos os nenos do curso, os que... Claro. Dos dos nenos do grupo. Si non me consta que sexa voluntario, non? Igual que teñen para eles preséntaselles como unha clase, unha materia máis. Os martes teñen de 9 a 10 inglés e de 10 a 11 menos cuarto galego. E que máis podemos decir sobre estes cursos, Enrique? O que vos podo decir é que a experiencia é positiva, sobre todo por cal foi a resposta dos nenos, que foi moi interesante, moi interesados en coñecer a nosa lingua e sempre coñecer cousas de Galicia que xa, como ben decides, non é nada para eles novo, senón que está en toda a cultura da escola. E co apoio de diversas institucións, entre elas dunha forma moi destacada o patronato, pero o de comezar a falar, a expresarse, decir cousas, se ti queres, básicas sobre a profesión dos seus pais, cantos irmáns teñen, todo este tipo de cousas da vida diaria, comezar a expresarse en galego, comezar a, digamos, a acostumar a orella a escoitar máis galego do que poderán facer. Claro. Foi recibido por eles como unha cousa interesante, útil e, o que tamén é importante en nenos desta idade, divertida. Bueno, pois como decía Florentino López Cuevillas, todo o que fagas por Galicia, sea pouco ou moito, é un ben para Galicia. Moitas gracias, Enrique, pola túa presencia, Moitas gracias a vos por a atención, máis que a min, a esta iniciativa que seguramente co apoio de diversas entidades, como os digo, o importante é que teña continuidade. Bueno, claro que sí, claro que sí. Vamos a escoitar falar de galego, precisamente. É tempo chegado de sentirnos irmáns. Falemos todos a fala dos nosos avós. Quen non fala a súa fala é que desprecia a súa nai. Na escola fala os pequenos
Na rúa falemos nós, na escola falos pequenos, na rúa falemos nós. Canta, povo, canta, fala na túa lingua, quen pode renegar dunha nai tan sofrida. Canta, povo, canta, dende o mar os piñeiros, dos libros os labregos, dos labregos os remos e os catro ventos, irmáns galegos. Falemos galego. Falemos galego. Temos que camiñar xuntos cada vez máis. Non podemos deixar que o pobo rache máis. Con este canto irmán eu quero lembrar que Galicia é a patria, non o esquezas máis, que Galicia é a patria, non o esquezas máis. Canta, povo, canta, fala na túa lingua, quen pode renegar dunha nai tan sofrida. Canta, povo, canta, dende o mar os piñeiros, dos libros os labregos, dos labregos os remos e os catro ventos, irmáns galegos. Falemos galego. Bueno, que temos agora, Ana? Temos as novas que nos chegan de Galicia. Bueno, estábamos falando precisamente con Ana de que do achegamento que ten o patronato coa Escola Galicia, que é moi forte, que é moi forte. Bueno, vamos coas novas, como di ela. Unha máquina inmersiva de hai 800 anos. Se nos contan que un equipo de científicos e especialistas están a reconstruir con ferramentas de última xeración unha poderosa máquina do pasado con máis de 800 anos de antigüedade e con capacidades inmersivas, deseñada para crear experiencias cognitivas multisensoriais, pensaríamos que nos están a contar o argumento dunha nova serie de ciencia ficción. Pero sucede aquí e agora, é dicir, en Galicia. O desaparecido coro do mestre Mateo da Catedral de Santiago e os primeiros resultados espectaculares foron presentados no Paraninfo da Universidade de Santiago. O coro do mestre Mateo é excepcional e testemunha dos contactos entre a Catedral de Santiago e os núcleos culturais de París durante a coñecida como Era Compostelá, un período de gran esplendor artístico, político e cultural de Galicia entre o século XII e inicios do XIII. 4 nomes do audiovisual galego optan aos 39 premios Goya. A Academia de Cine Española deu a coñecer o 18 de decembro a listaxe de propostas que optan a se facer cun dos galardóns na 39 xeira dos premios Goya. Entre estas, 4 nomes do audiovisual galego compiten en diferentes categorías nos principais recoñecementos. Nelas destaca a candidatura de Lucía Veiga ao galardón a mellor actriz revelación polo seu traballo en Soy Nevenka. Canda ela, Luís Tosar pode facerse co premio ao mellor actor de reparto
polo seu traballo en La Infiltrada. Por outra banda, Carlos Amoedo foi nomeado ao premio a mellor dirección de produción por segundo premio e completa a listaxe a candidatura a mellor curtametraxe de animación de Lola Lolita Lolaza, producida por Chelo Loureiro. A gala de entrega dos premios será o vindeiro 8 de febreiro no Palacio de Congresos e Exposicións de Granada. Bueno, o querido amigo e cineasta Xan Leira expón os seus gravados con moito éxito, por certo, na Casa da Cultura de Cangas. Así é, a Sala Ángel Botello da Casa da Cultura de Cangas inaugurou a mostra de gravados de Xan Leira titulada 807/36 Memorias gravadas. O título da mostra evoca o número de causa por rebelión instruída contra os avós maternos do artista pola súa resistencia ao levantamento franquista de 1936. Estes gravados poden ser entendidos como unha recreación dos vellos, descoloridos e maltratados documentos que por milleiros foron feitos polo franquismo contra o conxunto da cidadanía. A mostra constitúe unha escenificación contundente daquela etapa histórica. Bueno, como todos os anos, isto dase todos os anos. Sí. Cales son as candidaturas a ser palabras do ano do 2024? Algunhas das palabras foron ben bonitas e outras a min non me gustaron nada. A mí de todo. A ver, dende este mércores e ata a medianoite do 25 de decembro poderá votarse de forma telemática na elección da palabra do ano 2024. As nominadas son cantareira, dina ou emerxencia climática, termos moi ligados á actualidade. Outra das finalistas é a voz meu ou miña, como alternativa do anglicismo bro moi utilizado pola mocidade. Recordamos que o ano pasado a palabra escollida foi cibercarracho, que non me gustaba nadiña, pero a palabra do 2019 sí que era ben bonita. Sentidiño, non? Sí, sentidiño foi a palabra do ano 2019. Sí. Bueno, veremos a ver cal vai ser a palabra do ano 2024. Xa lle iremos contando. Agora vamos a escoitar... A ti cal che gusta máis das nominadas? Cantareira... Cantareira gustame, sí, pero... A mí tamén. Cantareira ou meu ou miña. Vai haber moitas máis, van ir aparecendo. Hasta o 25 van ir aparecendo. Penso que non é. Hai que votar entre estas. Bueno. Hai que votar entre estas. Xa veremos. Eu penso que entre estas. De todas estas, a min a que máis me gusta é Cantareira. Pero sí, bueno, claro que sí, claro. Veremos a ver cal sale. Vamos a ver, porque ademais aquí en Montevideo tamén temos cantareiras. Tamén temos, sí, claro que sí. Vamos a escoitar unha voz que é como da nosa casa. Cristina Fernández, Vira, Vira. Levan as nenas no peito buscando o seu namorado. Vira, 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 tamén viro eu. Teu pai e meu sogro, teu amor son eu. Teu amor son eu, non o podes negar. Ai, vira, revira e volve a virar. Carabel roxiño que levas posto na orella. Ese carabel roxiño levou uno no peito ela. Vira, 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 tamén viro eu. Teu pai e meu sogro, teu amor son eu. Teu amor son eu, non o podes negar. Ai, vira, revira e volve a virar. Casamenteiro para engaiolar os mozos, levouche no meu peteiro. Vira, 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 tamén viro eu. Teu pai e meu sogro, teu amor son eu. Teu amor son eu, non o podes negar.
Ai, vira, revira e volve a virar. Ai, vira, revira e volve a virar. Ai, vira, revira e volve a virar. Bueno, amigos, vostedes saben que cando nos o tempo nos achica un pouquiño, sempre escollemos un contiño para levarlle aos seus fogares. Moitos destes contos son sacados do libro da profesora, maestra, poeta, malpicana e amiga Olga Rodríguez. Olga Rodríguez quixo acordarse de nós en estes días de Nadal e mándanos este comentario e saludo. Queridos amigos e amigas do outro lado do Atlántico, eu, desde as terras de Bergantiños, en estas datas tan entrañables, desexo para vos, igual que para min, tempo para compartir coa familia, sexa a familia biolóxica ou a familia escollida, porque os amigos tamén forman parte da familia, e que nese tempo encontremos momentos uns para escoitar e outros para transmitir o legado do patrimonio inmaterial. Esas historias que nos formaron, que nos contaron de pequenos ou que vivimos nós mesmos e que transmitidas de xeración en xeración son tamén parte importante dos nosos sinais de identidade. É un dereito das familias transmitir o seu legado a quenes veñen atrás. Moitas felicidades para estes días e un venturoso 2025. Olga, desde Malpica. Bueno, pois vostedes, grazas, Olga, porque realmente emocionan estes saludos que veñen dunha persona, dunha profesional, dunha artista, dunha escritora que está recibindo de alguma maneira os primeiros palmares da gloria. Bueno, agora Ana vainos a comentar cousas do patronato, non, Sí, Ana? bueno, xa estamos pechando o ano, comentar que o día 18 estivemos todos reunidos, amigos, socios, amigos pero tamén socios, verdad? Claro, porque era solo para socios do patronato para celebrar, bueno, este ano que foi bastante productivo, foi un encontro realmente precioso porque a xente estaba con ánimo de festa realmente, moi contenta. Bueno, foi unha linda xuntanza este mércores para despedir o ano entre todos os socios do patronato. Un ano que foi, como estaba comentando, moi productivo, ademais do que son as actividades de sempre, de regulares do patronato, no? Dos cursos, das días, das datas que se celebran cada ano, de cousas puntuais como presentación de libros, exposicións, etc. Ademais diso, este ano tivemos especialmente unha actividade hacia fora, desde distintos obradoiros, hacia fora da institución, que tamén é moi bo, porque hai que amosar o que é a cultura galega tamén fora do que é a colectividade e a propia institución, o patronato. Entón, o grupo de danza, por exemplo, que coordina Lorina Beco, tivo moitísima participación fora do patronato, en actividades puntuais en barrios como Sayago. Pero sempre representando o patronato. Sí, por suposto, pero fora da institución, amosando, na Expo da Rural, no Cabildo, moitísimas actividades ao longo do ano fora da institución, ademais de estar presente, por suposto, e apoiar moitas actividades dentro do patronato tamén. E logo o traballo dos obradoiros de óleo e contacontos. Falando dos obradoiros, encantoume porque o vin en Facebook o coro, sí. Ten unhas cancións moi bonitas. Bonitísimas. Estivo tamén o día 18 o coro cantando. Bueno, quería resaltar iso, que este ano, penso que o ano que ven temos que aínda facer máis cousas hacia fora. Así que, bueno. Gustoume a canción de Alecrín, verdad? Que está moi bonita. Está moi bonita, é unha canción preciosa. Cántana moi ben, ademais. Bueno, agora xa pechamos o ano, mañá, luns 23, o último día que estará aberto este ano o patronato, así que se alguén ten algo que facer ou ir polo patronato para calquera cousa, mañá o último día. Foi un acerto, verdad, que se achegara ao patronato Lorena, verdad?
Sí. Foi un acerto moi grande, porque Mira, ademais unha experta, todos os profesores que están... todos, non? Sí, Lorena, por suposto, claro. É un traballo impresionante o que fai esa rapaza. Ela sola é un artista. Ela sola é un artista, pero ten moita forza, sí. fai as cousas moi ben, ten un grupo precioso que non desmerecemos a nadie, está con ela, non, pero justamente o día 18 tamén fíxose un recoñecemento a todos os profesores que todas as semanas están ali poñendo o moito ou pouco saber, pero con E que está pasando cos de contacontos? Siguen, non? Sí, claro. o grupo de contacontos é grandísimo, tamén están programándose actividades para fora da institución co grupo de contacontos. Bueno, este año xa se fixo coa Escola Galicia xunto co Obradoiro de Óleo, pero sí, todos os grupos están funcionando moi ben. Así que, bueno, o gallá que o próximo ano, 2025, sexa tamén un ano de moitas actividades para Este ano foi tremendo de actividades que tuvo o patronato. Realmente, cada mes 2 ou 3, Houbo moitísimas actividades e, bueno, penso que esa é a liña pola que hai que seguir, non? O noso cariño aos profesores todos, os profesores todos, sin distinción de ninguna clase. Bueno, agora pechamos, temos as vacacións, pero recordade que abrimos as portas xa o luns 27 de xaneiro para preparar o que será o día de Castelao, que será ese xoves 30. Empezar a traballar xa. Empezar a traballar xa. Traballar hai que traballar desde xa, aínda coas portas pechadas, porque senón o 30 de xaneiro non dá tempo. Pero sí, pero recordade que a primeira actividade do ano, eu sei que son vacacións e que moita xente está descansando, pero é importante asistir a esta primeira actividade do ano que será o día de Castelao, pola súa importancia. Que che parece se lle dedicamos a todos os profesores do Patronato da Cultura Galega unha panxoliña? Aos profesores, aos socios, aos amigos, para todos que sexa un bo Nadal, e imos escoitar unha panxoliña. Fuxan os ventos. Con un sombreiro de pallas, un galego a Belén foi, mentras adouraba o neno, comeulle o sombreiro boi. Deixade os pastores, deixade-os pasar, que van cantar o rei a Jesús no portal. Deixade os pastores, deixade-os pasar, que van cantar o rei a Jesús no portal. Nunhas pallas deitadiño e en coiriños ali está, sendo dono diste mundo e señor de canto hai. Deixade os pastores, deixade-os pasar, que van cantar o rei a Jesús no portal. Deixade os pastores, deixade-os pasar, que van cantar o rei a Jesús no portal. Con un sombreiro de palla, un galego a Belén foi, mentras adoraba o neno, comeulle o sombreiro boi. Bueno, ahora temos, vamos a cucurruncho, non? Vamos cucurruncho, sí. Todos conocemos, amigos, as famosas frechas amarillas que señalan o camiño de Santiago. Pero pouco se sabe de quen as inventou, e diso imos a falar hoxe no noso curruncho. Porque o xornalista Nicolás de Cárdenas publicou unha ciprensa recentemente un artigo sobre precisamente ese tema. O creador deste símbolo do camiño foi o sacerdote e teólogo Elías Baliña, quen desenvolveu o seu traballo como sacerdote no pobo de Ocebreiro. Elías Baliña nacera en Sarria en 1929.
Converteuse en sacerdote en 1957 e foi o cura párroco de O Cebreiro ata a súa morte en 1989. Durante toda a súa vida tivo un fondo interés polos peregrinos e pola ruta xacubea. Na década dos 80 do século pasado, percorreu el mesmo camiño francés desde Roncesvalles coa idea de mellorar a señalización. E deso, pensamento xurdiu a idea de utilizar unhas frechas para indicar a ruta. Aínda que a frecha foi pensada, non sucedeu o mesmo coa cor amarela que a distingue. A razón pola que as frechas foron pintadas de amarelo é puramente casual, pois débese a que unha empresa encargada de pintar as raias nunha carretera cercana regaláballes os botes de pintura sobrante. O caso é que, ao día de hoxe, a frecha amarela constituíu non só unha sinalización, senón tamén un emblema do Camiño de Santiago. Pero Elías Baliña foi moito máis que o creador da frecha amarela. Foi un impulsor e promotor do camiño e dos valores xacobeos. Publicou guías para orientar aos peregrinos. A primeira delas foi publicada en 1971 co título de Camino a Compostela. Tiña a idea de que o Camiño de Santiago volvese a ser un referente universal, como fora na época medieval. Nos anos 80, pouca xente podía creer eso. Por iso, Elías Baliña é tamén unha especie de profeta do Camiño. Nos anos 80, cando andaba nun vello Citroën pintando frechas amarelas, a policía preguntoulle que estaba facendo. E Baliña respondeu que estaba preparando unha invasión desde Francia. E tiña razón. A popularidade da peregrinaxe a Santiago multiplicouse de xeito impresionante a partir de 1993. En 1990 había apenas uns 5.000 peregrinos por ano. En 2023 chegouse preto do 500.000. O pasado 11 de decembro cumpríronse 35 anos do falecemento do pai Elías Baliño e con tal motivo a Catedral de Santiago decidiu homenaxealo colocando unha escultura do sacerdote a uns 200 metros da catedral. Tamén, como parte da homenaxe, estrenouse o documental Elías Baliña, el inventor de las flechas amarillas. A escultura foi feita polo artista Óscar Aldonza, e referíndose a como representou a Baliña, expresou: en su rostro hay también una sonrisa de satisfacción, de tener su objetivo cumplido, de haber guiado a los peregrinos hasta la tumba del apóstol. Falando da tumba, sí, que chamoume moito a atención que esta peregrinaxe que el fixo polo camiño francés, acompañado de algúns voluntarios que foron con el, ian facendo o camiño e pintando frechas, non? É unha cousa ben chamativa. Ele estaba moi preocupado por facer unha boa sinalización para os peregrinos. Ademais de, todas estas cosas que comentamos, ¿no? Tuvo que basearse en feitos históricos, ¿no? En libros, porque non é fácil. O camiño xa estaba. Sí, pero o que non estaba era ben sinalizado. Claro. Era unha preocupación para él. Claro. Entón, inventou a frecha. E logo, o da cor amarela foi porque había ali unha empresa que estaba pintando, teña botes sobrantes, regaloullos, entón foron pintando de amarelo. Pero é curioso o traballo que se tomou, porque a súa preocupación, claro. ¿No? Ademais foi cura párroco de O Cebreiro até que morreu en 1989, e a xente recorda, ¿no? O sea, claro. Foi tamén moi preocupado polos seus feligreses, así que recordamos hoxe entón a este cura Elías Baliña. Sí. Vamos a escoitar xustamente falando de Santiago, Torres de Compostela por Francisco. Hai un camiño no ceo, hai un camiño de estrelas, e hai ao final un destino que ao lonxe te espera. Levántate, peregrino, que horizonte clarexa.
homes, mulleres e críos seguen salvo a estela. E o corazón fagachabas se a tua esperanza fraquea e que a tua feche de alas para que andar non te venza e que se Deus o permite e salvo feo na terra cando os teus ollos divisen as torres de Compostela. Speranza flaquea e que a tua fece de alas para que andar non te venza e que se Deus o permite besalo feo na terra cando os teus ollos divisen Torres de Compostela. Bergantiños es la ortopedia más completa del Uruguay. Todo tipo de prótesis, férulas y ortesis, miembro superior e inferior. Bergantiños tiene los técnicos más especializados para atenderlos en sus flamantes consultorios. Bergantiños, Chanay Joaquín de Salterain, teléfono 2400-2739. Hola, desde Cucha te queremos invitar a que formes parte de nuestra comunidad en YouTube. Cucha TV es nuestro canal de comunicación que te hará conocer de primera mano todas las novedades de tu compañía amiga. Suscríbete y hacé como miles de uruguayos que ya integran la gran familia de Cucha TV. Cucha, siempre iremos contigo. Bueno, xa no final recordade que pechamos as portas mañá 23 ata o luns 27 de xaneiro. Bueno, amigos, para pechar o noso programa de hoxe, cos desexos de unha moi feliz Navidad. Unha Navidad que debería ser un doce espacio para os recordos, un estado da mente e a fascinación de ver colgados nas estrellas a esperanza. Ali donde as balas se convirtan en fermosas flores e a dor en abrazos floridos. Amigos, os desexos de sempre en Galicia, de que nadie nin nadie te impida mirar hacia atrás sin medo, pero tampouco teñades medo de mirar hacia diante con valentía. Non pretendas nunca imitar os persoaxes de Shakespeare que sentían celos de sí mesmo. A Navidad, o Nadal, a noite boa, a noite bella, son só 6 emocións, 4 bicos, un par de caricias, pero tamén moitos soños, moitos.
Por iso, non permitades nunca que nadie roube os teus soños, porque deses soños depende o fascinante mundo da túa felicidade. Esa felicidade que seguramente te está agardando en algunha esquina. Eso é o que hoxe nos enche de desexos dende sempre en Galicia. Moi feliz Navidad, amigos. Bo Nadal, Merry Christmas, inda que non sexamos capaces de arreglar o mundo. Hasta o domingo que ven. Hasta o domingo. Sempre en Galicia, fina a súa audición de hoxe e voltará o domingo ás 9 da mañán para traervos verbas e cantigas. Saúde e terra.